Ola, son Noelia Baleato, son concelleira de Turismo en Santa Comba e a actual secretaria da Asociación do Camiño Fisterra Muxía. Quero destacar a importancia que ten para os concellos pequenos a asistencia a Fitur, como pode ser Santa Comba, porque acceder de outra forma a esta feira sería un pouco máis complicado para os pequenos concellos. O ano pasado, Fitur 2024, o Concello de Santa Comba celebraba a súa incorporación á asociación e este ano xa na asociación, por fin, despois de un tempo, gustaríame destacar o traballo que cada un dos concellos fai para poder promocionar os seus territorios mantendo a sostibilidade e a importancia da cultura de cada un deles que os fai diferentes. Agradecer o traballo de todos os concellos e de todos os alcaldes e todas as persoas que forman parte deste grupo que xa son familia, porque non todos os camiños rematan en Santiago, senón que hai un camiño que remata no mar como pode ser Fisterra Muxía.